Muy buena tarde a todos. Gracias a Técnica por esta conexión. Gracias a todos vos por la participación na primeira entrega de premios virtual que se fai do Certame Literario de Paradela, precisamente na edición número 25. Non vou decir que isto empezou como si fuera un xogo. Isto empezou como un homenaxe e fai xa 25 edicións. Os amigos de Manolo Rodríguez, algúns amigos, tiña moitísimos, algúns amigos de Manolo Rodríguez, consideramos que unha forma perfecta de lembralo e de homenaxealo era convocar un certamen cada ano para honrar a creadores en narrativa e en poesía que puxeran de manifesto a forza da literatura en galego e en castelán e que fora tamén a forza dunha homenaxe a un home que viviu a literatura como pouca xente. Chegamos a edición número 25, e entón quero facer unha salutación a todos vós no noso idioma de Galicia e unha salutación particular a Agustín Pascual Pino, de Gijón, Asturias, uno de los premiados. Él nos saluda. Y una salutación también, esperemos que a lo mejor está conectado y nos oye, pero no lo vemos, a Alfredo Gómez Martínez, de Elche, Alicante, primer premio de narrativa.